Hoxe é o derradeiro día de traballo de campo durante esta intervención eh, no casto das Croas. Eh, como membro da, da empresa Citania, podo decir pois, que estamos moi satisfeitos de, do traballo realizado. Hoxe eh, tocou, entre outras cousas, a posta en valor e a difusión dos, do sacemento. Eh, o traballo do antropólogo Rafa Quintía, pois... Eh, Eh, estivo aquí con grupo de persoas pois presentando sobre todo os aspectos máis antropolóxicos eh eh sociais relacionados co castro, non? Eh vese ben que o castro como decimos no non hai moito para ver, pero por, por, por lo de agora, pero eh hai moito para contar. <laughs> parte do muro, aproximadamente, pues, pode ser un terzo, ¿verdad? como ese suzo, parte de un pirata de costas. Un... O fogar, as areidas, eh, se usaron hasta... Bueno, pois pues, hoxe tivemos a última visita eh, guiada ao Castro das Croas, que se centrou fundamentalmente nos aspectos pois, menos coñecidos ou menos relacionados co que a propia excavación arqueolóxica. E fixemos unha visita na que intentamos pois, amosarlle a, ao numeroso público e moitos rapaces que viñeron e, os aspectos máis vinculados á antropología, á literatura oral, as lendas, os mitos asociados ao Castro e tamén os seus usos eh, ao longo dos tempos máis contemporáneos, usos tanto eh, gandeiros, como forestais, como sobre todo os usos sociais como lugar de reunión, eh, vinculación con determinadas ritualidades e con diferentes celebracións. E aí nos estamos falando... O monte da do Morrazo, Aí se pode, a través desta intervención, realizar un discurso eh, eh, longo e tendido sobre cousas e aspectos relevantes que teñen que ver pois, pues, con a antropoloxía, co o traballo eh, das persoas do, do contorno e as relacións do contorno con este xacemento arqueolóxico e este traballo das persoas e das relacións do, do contorno pois, eh, se reflicte na actualidade pois, con estes proxectos de, de, de posta en valor e difusión de xacementos arqueolóxicos que, como nos lle chamamos, son proxectos de base donde a raíz de unha asociación, neste caso unha comunidade de montes, se pode poñer en valor pois, un xacemento eh, que forma parte pois, do, do patrimonio máis emblemático da, do Concello de Pontevedra.